Benvidos ao Preguntoiro. Hoxe imos continuar falando de deportes, neste caso imos falar da carreira pedestre que xa se está chegando. Este mesmo domingo volta unha nova edición, a número 25 desta proba xa mítica que organiza cada ano esta casa, o Grupo Correo Gallego. Para falar da carreira temos o seu director, a Guillermo Carvajal. Guillermo, benvido, moi boas. Boas. Pois imos comezar por preguntarche como están os preparativos agora que xa faltan pouquiños días. Estamos a martes, o domingo xa é o día da carreira. Non sei se estes días aínda hai que ir atando cousas ou o gordo xa é para facer no mesmo día da carreira. Non, o gordo é para facer o mismo día da carreira, pero hai que ter todo preparado. Evidentemente, esta semana é a máis traballosa, pero bueno, a cousa está máis ou menos controlada e non creo que haxe ningún contratempo. Que hai que ir facendo estes días? Cales son un pouco as funcións que vos toca por parte da organización? Pois a organización lle toca todas as funcións, hai que falar ca persona que leva, ca empresa que leva a infraestructura para decirlle onde teñen que ir o peche das vallas, as cintas, hai que colocar as camisetas, os dorsais nos paquetes dos nenos, hai que ir facendo moitas cousas, non chas podo enumerar todas porque son moitas. Xa no mesmo día da carreira, o domingo, aí sí que xa a organización tocalle madrugar, non? Para ir xa deixando todo para as 10 da mañá, que cando parte esa primeira carreira dos adultos, xa ter todo feito. Sí, a mes toca madrugar e aparte diso, aínda que pereza moito tempo, é moi pouquiño, faise moi pouquiño desde as 8 da mañán que empezamos a entregar os dorsais que se entregan na Praza do Obradoiro hasta as 10:30 aproximadamente que chega o primeiro. Parece que queda un mundo, pero non, porque hai que vallar todo aquelo, hai que colocar o tema dos dorsais, dos chips, das entregas, hai que facer moitas cousas, e hai moi pouco tempo. Nesa organización, quen estades? Porque hai voluntarios, hai os scouts, que vai facendo un pouco cada un? Porque, bueno, como cada ano, xa van 25 anos, xa está todo bastante ben planificado, non? Dunha edición para outra. Sí, bueno, os colaboradores son, o sea, os voluntarios, a maioría deles xa se organizan eles solos. A Cruz Roxa que llevamos a organizar nós, a Policía Municipal que llevamos a organizar, o 061 que llevamos a organizar, aos fixos que llevamos a Protección Civil, entendes, que esos xa se organizan eles solos. E logo, a función dos scouts é imprescindible, digamos, nesta carreira, porque son os que montan todo o tinglao da Praza do Obradoiro, os que cubren os cruces, os que pechan a Plaza de Cervantes, os que pechan a Plaza do Toural, os que están en todos os sitios, prácticamente. Dicía eu que son 25 anos, 25 edicións, moitas edicións para aprender, non? Xa parece que o mellor xa sai todo bastante rodado de tanta experiencia, ou sempre hai algo que aprender? Sí, bueno, pero che teño que corrixir, son 37. Oi, 37. Son 37. Son 36 anos e 37 edición. Mira, sabes por que dixen 25? Porque esta semana tamén temos os premios gallegos del año, e ese sí que son 25. Sí. Pues así que temos, como esta é a semana grande do Grupo Correo Gallego, xa se nos mezclan aí os anos, tes toda a razón, son 37, aínda máis, con máis razón, moita máis experiencia, non? Sí, cambios dunha carreira a outra hai moi pouquiños. Se pode haber algunha innovación ou algún cambio de circuito por razón de obras, pero o resto prácticamente vai todo guiado polos anos anteriores. Foise evolucionando un pouco, pero prácticamente igual. Aumentar os premios dos nenos, aumentar a xente, cambiar categorías, esas cousas si se fan, pero son cousas moi puntuais. O que correu ano pasado, este ano é exactamente igual que o ano pasado. Falando do percorrido, de que sempre todo igual, este ano temos unha pequena variación por mor das obras. A edición pasada tocou evitar a Rúa de San Pedro, que era a que estaba cortada. Nesta ocasión toca evitar a Rúa dos Vasquiños, así que tamén hai unha pequena variación. Non influirá moito, supoño, non? Non, eso non influye. Vamos a ver, eso, en realidad van a ser 40 metros, estuve medindo sobre 30, 40 metros de diferencia, e o terreo é prácticamente, vai en paralelo a Vasquiños e non influye moito na carreira, non. Cal será o desvío concreto que hai que facer para non pasar por Vasquiños? O desvío, hai dous tipos de desvío, o sea, os nenos no momento da saída, ao chegar á parte de arriba da Avenida Xoán 23 xa se meten pola Praza de Ultrella, se metense á dereita e van polo Espírito Santo. E os maiores e os nenos na volta que dan
Ao subir Vite, pois eso, baixan un pouquiño a Avenida Xoán 23 e se meten igual pola Plaza de Ultrella, Espírito Santo, e xa salen a Santa Clara. O sea que máis ou menos vai ser o mesmo, non? O Con mesmo, esa non, pequena nada. variación, pero non, que ninguén se asuste. Non, que ninguén se asuste, e ademais, si queres, era un pouquiño máis traumático o da Rúa de San Pedro, porque ali había unha pequena subidiña para Angustia, e logo baixar Bonaval e tal, pero isto non vai afectar prácticamente en nada. O que sí que non falla nunca é a Costa de Vite, que é a mítica Costa de Vite. Si ademais estudiáronse outro tipo de percorrido para os nenos para ver se lle podíamos baixar un poquinho máis. De feito, se lle foi baixando desde que corrían cos maiores, que xa corrían os 12 km, logo corrían os 10, logo se baixou a 9, agora se lle baixou a 7, e se intentaba baixar un poquinho máis, pero non queremos evitar a Costa de Vite, entón non hai outra maneira de facelo. Bueno, 7 está ben, non? 12 para os adultos, 7 para os pequenos, un percorrido. Sí, un bo percorrido, que pasa que, claro, aí temos que mirar a diferencia de idade, que é de 10 a 16. Un rapaz de 16 anos a corre tranquilamente, un de 10 lle cuesta un poquillo máis de traballo. Precisamente nesta edición tamén mirastes un pouco ese asunto das idades, de que hai moita marxe, non? Na categoría de nenos, moita marxe de idades. Fixestes tamén algún cambio para que poidan levar tamén máis premios os nenos máis pequenos con respecto aos maiores? Cales son esas novidades? Vamos a ver, as novidades son que antes había escolares masculinos e escolares femininos, e eso iba dos 10 aos 16 anos. E agora esas idades as partimos á mitad para que haxa unha categoría hasta os 13 e outra dos 13 aos 16. E levarán premio os de 10 a 13 e os de 13 a 16 outro distinto, claro. Faredes distintas clasificacións, entón, nesas dúas divisións? Sí, farás unha clasificación de unha categoría e os premiados tamén van pola súa categoría. Bueno, pois a carreira é a mesma, que ninguén pense que hai ningún cambio, pero logo vai haber esa posibilidade, porque tamén é un pouco un incentivo tamén para os máis pequenos, non? Porque se non pensan, nunca facemos nada, porque se nos veñen rapaces máis grandes... Sí, claro, era unha diferencia de idade moi grande, o sea, moi grande non grandísima, de 10 a 16 anos é unha auténtica barbaridade. E agora eu creo que con isto vamos ir paliando e viremos facendo cada ano, pois intentando ir mellorando algunha cousa puntual entre as opinións que se escoitan e eso, pois vamos intentando que lle vaya ben a todo o mundo. Bueno, pois o que dicía antes son 37 edicións, recalco 37, para aprender. Ao final un vai perfeccionando un pouco, non, a carreira, como decimos, con esas opinións, con esas cousiñas, detalles que se van vendo, e cada ano vaise intentando perfeccionar un pouco. Sí, claro, de todas maneiras, o que se perfeccionou ou o que cambiou a carreira desde a edición 1 hasta agora, pois eso sería prácticamente imposible de contar, porque de non ter nada a ter todo, tanto tecnológicamente como en comunicación, como en todo, porque antes non tiñamos ni teléfonos móviles, nin ordenadores, ni nada, o sea, que nos apañábamos como podíamos. Era todo por sinais, non podías chamar a ninguén para dicirlle ponte aí ou fai isto. Sí, mira, o correo ainda tiña linotipias, o sea, que ainda poñía as planchiñas, imagínate. E que pensa un cando van 37 edicións e pensa todo o que se fixo nesta carreira, o que se chegou a ser unha proba tan importante? Pois eu o primeiro que penso é que me estou facendo maior, que xa son 37 anos é moito, pero pensar nada, porque pasan máis rápido do que un se cree, nos metemos dun ano a outro en nada, é o mismo que falas, acaba o verán e xa estás na Navidad, pois isto é igual, empeza a primavera e xa estás na carreira do correo en outubro, o sea que non... Creo que non o pensas tampouco, non pensas concretamente que si son 37, que si son 36, vai rodada, non hai... Que significa para a organización que haxa caras coñecidas que se animan a participar nesta carreira? Por exemplo, a semana pasada estiven falando co alcalde, con Agustín Hernández, que é un asiduo participante xa da súa época de conselleiro. Que aporta a esta proba popular que vayan persoeiros deste tipo? Home, eu penso que o primeiro que aporta é que tamén as autoridades se impliquen un pouquiño no tema este. Creo que, ao ser unha carreira popular, pois deben predicar co exemplo.
Podendo, claro, evidentemente, pero Agustín, o alcalde, xa correu moitísimas veces. Non sei se leva 6 ou 7 carreiras xa feitas. Ademais, non o fai mal. Me refiero que non é dos que quedan rezagados, ni que quedan... Ten uns bons tempos. Vai facer marca. Sí, vai facer marca, seguro. Ademais, é dos que intenta mellorar a do ano pasado. Non sei se hai algunha expectativa con respecto a quen poida gañar nesta ocasión. Estamos pendentes tamén de Lolo Penas, que podería facer aí un fito histórico se gaña 3 veces seguidas. Pois aí as prediccións son moi difíciles de dar. Aí estamos entre Pedro Nimo, Lolo Penas e Fernández, el chavalito Alejandro Fernández, que el chavalito que tiene muy buenas miras y es un poquillo más joven que ellos, y entonces tiene un poquillo más de chispa aún. Bueno, o mellor máis gañas. Bueno, as gañas sempre non se perden nesta non se perden. E este ano temos que dicir que tamén vai haber destas cuestións que dicimos que se van mellorando ano tras ano. Nunha das edicións instaurouse o de poñer caixóns de saída, nesta ocasión volve a velos, non? Sí, eso vai quedar xa, se vai perpetuar na carreira, sí, porque... Funcionaron ben. Sí, funcionan ben, a parte de que o problema é igual que na dos nenos, o problema é que se mete xente moi popular diante, entorpece un pouco os que van a ganar, porque hai xente, evidentemente, que el sabe antes de sair que non ten posibilidade ninguna de gañala, entón era un pouco, a parte de arriesgado, porque lle pasa a xente por encima, entón, eso, aos que teñen determinadas marcas, os metemos nos 2 primeiros caixos, e despois no resto vai o popular. Como decimos, o importante é participar, pero hai xente que se dedica un pouco máis profesionalmente a correr, entón vai a facer a carreira un pouco máis en serio, entón os que van a participar que están situados un poquinho detrás, pero non é por ningún menosprecio de ninguén. Non, nin menosprecio, nin están situados detrás, están todos xuntos, pero nas primeiras ringleiras, evidentemente, hai que meter a xente que ten posibilidades de gañala. Estades contentos coas inscripcións nesta edición? Mais ou menos vanse facendo o mesmo número todos os anos, non? Xa se pasaron a un pouco máis das 5.000 inscripcións, esta mesma noite pechase o prazo, así que aínda pode aparecer algunha persoa máis por aí, non? Sí, fai cuestión de unha hora, se íbamos nos 5.500, penso que é unha cifra bastante importante, a ver se podemos chegar este ano aos 5.600, 700, que foi o que tuvemos o ano pasado e os anos anteriores. Desde que a carreira se paga a inscripción, sabemos que o que se inscribe corre. Antes, o mellor, había as inscripcións estaban un pouco infladas porque poñíamos 6.000, pero logo ao final iban correr os 4.000 ou os 5.000 que corren sempre. Bueno, agora hai un pequeniño prezo de inscripción, así que está todo como máis controlado, non? Máis organizado. Sí, pero non é problema de control ou de organización, é problema que tamén axuda porque nadie, todo o mundo di, a carreira do correo, veña, vamos correr o domingo, sí, pero non saben o custo económico que ten isto. Isto non é facer unha carreira popular nun pueblo, con todos os meus respectos, é meter ali a 150 participantes, que pechar Santiago e meter a 6.000 persoas. Eso non ten nada que ver absolutamente nada, vamos. Bueno, do tempo non falemos, non? Sempre acabamos falando hoy a ver se vai chover, se non vai chover. Non, parece que vamos ter... Parece que vamos ter un domingo tranquilo. Parece que vamos ter un domingo tranquilo que, teóricamente, sempre estuvo o tempo. Cando hubo molladuras, máis as levou a organización cos corredores, porque sempre choveu o sábado, cando estamos intentando facer infraestructura a Praza Obradoiro, e o domingo pola mañán amanecía bastante ben, o sea, que non teño aquí a estadística, pero dos 36 anos, ao mellor choveron 5. E iso, en Santiago, no mes de outubro, é complicado. Un milagre. É complicado, é un milagre, Porque non sei se algunha vez houbo algún pensamento de que houbera moi mal tempo, de dicir, a ver se vamos a ter que suspender a carreira, porque iso sería un trastorno, non? De repente ter que suspender a proba. Non, vamos a ver, os partidos de fútbol se poden suspender, as carreiras pedestres populares e os cross, aí dá igual que chova, que non chova, que caigan rayos, que este inundado, o sea, a carreira jamás se suspendería. Evidentemente, estaría moi deslucida, irían un tercio dos participantes, non habría nadie na calle véndoa, claro, sería triste, sería un contratempo grande, pero a carreira se iba a celebrar igual. Non se suspende por nada. Non, para nada, nunca. Aí é onde se ven os valentes tamén, non? Os que saen con choiva ou co que sexa. Sí.
Bueno, pois, Guillermo, desexarvos moita sorte na organización, que saia todo ben como sempre, como todos os anos, e xa nos vemos o domingo por ali, nesa preparación. Moitas gracias a vos. Bueno, pois nos acabamos aquí por hoxe neste preguntoiro. Mañá voltamos con máis entrevistas, como sempre. Graciñas por atendernos.